Estamos en Vilaboa. E porque é un gran lugar? Porque ten entidade propia, ata con cooperativa. Pois eu, mandou o meu pai, eu teria 16 ou 17 anos. E agora teño 79. Teñen un encoro do que beben e do que gañan calidade de vida. É un punto de vida que se dá unha aldea, que son as aldeas, pois, a población escapa, tal, aquí, pois, no verán, ganamos en población moitísimo e un pouco tamén gracias a estas cousas, que, bueno. Son xente apañada, mañosa. Ali fixen un buzón que atopei unha chapa aí tirada nun camiño, porque esta sulfatadora a restaurei, pero por aquí sale o aire quente. É algo que lles venden do berce. E había unha señora que se puxo a falar con miña mai e tiña un cestico destes. Pola tarde fomos a apañar uns algueiros e unhas varicas cativas. E por outro día fixo un. Así que benvidos a Vilaboa. San Vicente de Vilaboa é unha parroquia que se localiza no oeste do concello de Valdoviño, na comarca de Ferrol. É totalmente rural. Dona do embalse das Forcadas, que abastece a gran parte da comarca, é moi tranquila, por iso hai que envolve. Hola. Hola, buenos días. Hola, Monse. Que tal? Moi ben. E ti por aquí? Pois xa ves. Mándome Naveiras, díxome que se pasaba por aquí algún día, pois que vos levar este cesto. Bastante que recha. Ten unha fame ahora mismo, Laira, por lo que vexo. A verdade é que sí, que é máis pequerrecha. Mira como busca, mira. Estou vendo que moito amañache esta casa. Ai, sí, o noso nos costou, pero... Pouco a pouco algo fixemos. Levou traballo, pero aí o artista que fixo moito do traballo. Sí. Bueno, dentro do que se pode, tampouco tanto, Que tedes aí? Eso pa que é? Isto é para reciclar, para o futuro da nena, que teña un bon ambiente aquí pola carbeira, mira. Me explicas, porque isto é un artefacto un pouco extraño. Non é nada complicado, é un tubo dunha extracción que atopei nunha chatarrería. Anda, mira. E aí meto todo, porque como aquí non temos en cada casa un contenedor de reciclaje, despois meto todo na furgoneta, o levo para ali para a cooperativa. Genial. E ali o vacío. Por exemplo, ali fixen un buzón que atopei unha chapa aí tirada nun camiño. E non ves, aquí ven, levanto a flechiña esta. Que si el sabe que nos ten que deixar o pan, deixamos os cartos aí. E meto os cartos aí. Genial. Os cartos, ojalá deixar os cartos, ojalá. Ai, sí, no, E nada, algunhas cousiñas máis que fixen, por exemplo, as contras tamén as ventanas fixo, están feitas de palés. Que me estás contando? O que estás escoitando. Pero que ao final me vou levar a este home pa miña casa. O yugo tamén foi restaurado. Iso é unha solfatadora, non? Sí, pero esta solfatadora ten historia, porque esta solfatadora a restaurei, pero por aquí sale o aire quente Da calefacción. da chimenea, claro, quento toda a casa con tubos a chimenea. Que guai. Cada habitación hai un furado con un tubo. Porque esta casa fora de... Esta casa fora dos abuelos. Dos teus meus abuelos. Sí. Que me dá moita pena que o abuelo non pudera ver a casa porque empezou a ver cando empezamos a amañar, pero claro, falleceu antes de que a tiveramos acabada. Como foi isto? Eu fui para Barcelona, fui para Barcelona por culpa del. A historia é graciosa, Sí. Porque me chama a miña... Eu vivía solo ali nunha casa. E me chama a miña irmá e me di... Estaban acabando, estudiaba con ela. E me di... Xose, ¿te importa que lleve 20 amigas de viaje de fin de curso a Barcelona? Digo, por Dios, estoy jodidísimo. Digo, tráela. Y al final solo vinieron 3 y una fue ella. O sea, sí, y encantada de la vida. Lo mejor que me ha pasado en mi vida. Y de Barcelona, o que voto de menos, es simplemente os amigos. Porque eu tiña unha vida social amplísima. Nada, dalle as gracias a Naveiras pola cesta e dille que a ver cando me fallo unha pa e buscar as setas. Pois vou ir hasta a casa del, que isto deu-me este día, dixo, cando volves? E eu, bueno, pois un día destos volvo, ben logo e tal. Pero bueno, cando queiras, Monse, ven tomar outro café. Sí, nada, pois en calquer momento. Moi ben.
Neste gran lugar comparten como vos veciños, así que, por comezar por algún lado, imos coñecer a Naveiras, o dos cestos. Bos días, Naveiras. Buenos días. Pero xa estás traballando, home. Xa estás traballando. Estou traballando. Oiche, acabo de vir de xunta de Ana, Sí. a da Carbeira. Díxome que moitas gracias polo cesto. Ti outro día empezache este, Pero isto non me vale o material. e logo? É moi gordo. E non vale para isto, que ten que ser unha cousa máis fina. Ah, Empecé unha que non me vale moitos dedos tampouco, e outra que é moi gordo para isto. É para queimar, isto xa non vale para nada. pero botas ti o maíz ou O como é? teiro, eu o masculino, eu o masculino, eu. Este aparto para a semente, Ah, porque colgo no orrio, nun paíño así atravesado no orrio. Ele está. está Sí, ben. hombre. E como faz? Isto que é? Este é cable. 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 Cable normal é... Cable normal e corriente. É corriente, non? Cable que tira, non. Cable da corriente. Da corriente, sí. Eso. Ah, isto é yuca. Este é yuca, sí, este é cara, a masa que está aí na pota. Entonces isto cócese primeiro a yuca Hai que cocela, e, tiña blanda. e xa se pode traballar con ela despois Sí, de cocida? conforme está así, Ah, sí, xa se pode traballar. conforme está así. E isto, o fondo é... Este fajo o seu das caixas da fruta. Vete, cantos anos levas facendo disto? Desde que tiña 10 anos. Madre mía, pero cantos tes? Teño 85. Madre! Pois xa levas anos, Pois fui a Villarrubó a beber hechos. Sí. E había unha señora que se puxo a falar con miña mai e tiña un cestico destes, de aro, nunha asa sola. Pero non era redondo, era cuadrado. Ajá. Eu miraba para o cesto e a señora dixo: ese é que leva a vida ao cesto, meu neniño. Leva. Pola tarde fomos a apañar uns algueiros e unhas varicas cativas. E por outro día fixo un. E só lo veio a verbetes para cando volvemos. Carai. E desde aquela. E desde aquela E naide me empezaste... ensinou. 85 fixenos o outro día, o día 7. Tuve aquí os fillos todos. A máis son noras e xenros e todo aí. Que ben. Que eu familia tiño moita. Sí? Tuve 5 fillos e tiña 11 netos. E mis netos xa non sei os que teño, parece que hai 6 ou 7. Pois tamén tes bisnetos. Eu Pero- non sabía que tiñes bisnetos. Teño máis velhos até 12 anos, me parece. Má, madriña querida. Monse é coñecedora do lugar, así que imos guiarnos polos seus pasos a ver onde chegamos. Que pasa? Que faz? Ah, Están lle dando de comer aos meus peixiños. estás mantendo os peixes, está ben? Que é o único animaliño que teño. E crían? Sí. Sí. Sí, o que pasa é que hai moitas ranas e deben de comer os huevos. Oh, mijo. Mira, que veño, a ver se me axudabas un día destes a facer un chisme destes. Que che parece? Tes tempo? Teño, pero tens que apañarte as pedras. Esas son 3 pedras. E trouxenas eu sola no trator. Destas? Esas. Ti sola? Eu sola. Cargueinas, arroleinas hasta a pista, despois boteinas por remolco do trator. E estas plantas, Sí. estas son da auga, botan as flores moi bonitas. Pois sí que ti non perdes o tempo, non te aburres facendo... No, facendo estas cousas non. Facendo todo isto. Noutros traballos aburrome. Ves? Bueno, este debe de ser o trono da reina, non? Buenas noches, señora. Bueno, Eu a donde vou e vexo algo que me gusta, esquejas. collo un ramiño, esquejo. Pero préndeche ben todas as plantas, non? Este é Vilaboa, este Vispeira. Tes máis bichería, tes aquí Teño aí uns ocas. guardianes. Eu o invernadero ten nada. Teño fresas, que ainda teñen algunha fresa, é iso que están mal cuidadas. Pero ter tela. Se boto 3 e 4. Ah, pois se están poñendo pochitas. Mira. Claro, boto
Mira, andan as ranas a vuelo. Andan aos rasas altos. Ti vais xuntando nas pedras que a saber o que é. Vale, pois nada, deixote pois, vale? Vale. Veña, ale, hasta logo. Chao. Algo moi característico de Vilaboa foi o nacemento da cooperativa. Máis de medio século de vida fai que gañara a confianza dos veciños e tamén dos de fora. Luciano, conteme entón, foi un dos fundadores da cooperativa? Sí. E como xorde esa idea? Pois xordeu de que tiñamos aquí un cura, que era un cura pois, que nos aportaba moitas cousas para os labradores. Primeira cousa, pois, tamén para facer silos, para cambiar o sistema de manter o ganado. E depois fixemos unha reunión aquí arriba no hotel do club e cada un foi aportando un diñeiro a voluntade de cada un. E cantos anos hai deso? Pois eu, mandou o meu pai, eu teria 16 ou 17 anos. E agora teño 79. Bos días. Hola, Lito, que tal, hombre, que tal estás? Estás aquí detenido con esta xente? Sí. Ti es Lito, non? Sí, son Lito, sí. O presidente da cooperativa? Sí. Se formou a cooperativa para comprar todo o agrícola, abonos e todo o que nos necesitábamos aquí na comarca, e conseguir mellores precios. Fondouse ao mesmo tempo unha sección de crédito, onde os socios que lles sobraba diñeiro traían a sección de crédito. E os socios que necesitaban un préstamo para comprar unha vaca, porque naqueles tempos o gado era posto de uns señores que eran máis ricos e poñían o gado á xente, pois a partir de asistir á cooperativa, esa xente que tiña poucos recursos sí que lle facían un préstamo para comprar as vacas. Temos supermercado, temos uns médicos de cabeceira que veñen 2 veces á semana, antes viñan 3, atender a xente maior para que non teña que desplazarse a Valdoviño. Estamos preparando unha gasolinineira tamén para que a xente non pode desplazarse. Podémola ver? Sí, que se pode ver, sí. Tedela aquí xusto enfrente, non? Sí, está aquí enfrente, temos tamén unhas instalacións deportivas, o campo de fútbol, unha pista polideportiva, A plantación forestal. O campo foi a que de unhos señores que xa morreron, incluso vino aquí a sacar o trigo, que me contratou para segalo, e trouxon xornaleiros. Naqueles tempos pagáballes a 200 pesetas. E pasábamos moi ben, porque tiñamos un garrafo de viño, botábamos uns trapos, botábamos unha cántiga. Íamos xogar a un campeiro e viñan os dueños e empoñíanos dali, porque estábamos pisando na erva. Íamos para outro, é igual, non tiñamos onde xogar. E aqueles tempos na niñez, pois, esos quedan gravados. Vostede xa non chegou a xogar nun campo como este, non? Non cheguei, non. E quen non emprega as mans na artesanía, que xa vimos algunha, emprega os pés para bailar. Pequenos primeiro. Volta da chica, vámonos, pa diante, giramos. Hola. Hola. Que estades facendo? Pois nada, estamos dando clases de bailes de salón, e bailes latinos. A iniciativa empezou hai 2 anos para que, bueno, unha mãe díxome se non daba clases de bailes de salón. Eu, naquel momento, estaba bailando, pero nunca se me ocurrirá a idea. E empezamos a dar clases de bailes de salón, a Asociación de Veciños non nos puxo ningún problema, e nada, empezamos con 8 nenos, e como vedes, temos 18, de idades bastante diversas. Estas empezaron desde un principio, e cando chegaron aquí tiñan 4 niños, pero xa empezaron a coller as cousas, collenas con moito xeito, como digo eu. Volvemos a empezar, vale? Vale. Vamos para diante. Y... Eso é, sueltade vos, volta da chica, eso, moi ben, para diante.
Hola, ¿qué tal? Pasa la chica. Gira al chico para aquel lado. Ponémoslo en hombro. Pasa, pasa. Gira, pasa. Pasa, chica. No, equivocaste vos. Giramos. Ahí estamos. Perfecto. Xa dixemos que Vilaboa ten 2 puntos ben característicos. A súa cooperativa e o embalse das Forcadas, que abastece de auga a comarca e tamén de opcións lúdicas deportivas. Hola, boas. Hola, ¿qué tal? Dixéronos que aquí se podían alugar barcos. Pues podías alugar barcos, dar paseos recreativos o todo o que se queira facer aquí. Que estades a facer? Pues vamos a dar unha clase de vela, un pequeno paseíño. Aquí temos un embalse que é o día que se nos presta para todo isto, entonces, bueno, a ver que mañá se nos tercia hoxe. Parece que vamos ter sorte hoxe, que empecemos a levantar o aire, ves que a auga empeza a estar un poquinho máis recediña. Sí, penso que hoxe vai estar un bon día para a vela. Leva aquí contra a defensa, sí. Vamos a botar un poquinho máis para cerca da rampa. Bueno, idesme ir pasando todo o aparello, despois subides vos, e imos a montar todas as velas. E pasademo foque. E xa con iso temos maior foque, xa temos todo preciso para navegar. Fáltanos aí a escota. Vale, ahora temos aquí as dúas drizas, xa temos todo desenvolto. Temos unha driza para o foque e outra driza para a maior. Ahora tiramos dos dous, destes dous, e ahora tira de aí. Aí está, perfecto. Soltamos aí amarras. Bueno, maniobramos aí. Aquí ven de toda a xente de todas as idades. Ven xente nova, ven xente maior que sempre lle apeteceu navegar e nunca se atreveu, de repente entérase de que hai isto aquí, e achéganse por aquí. Despois veñen nenos, veñen colexios tamén. Estou moi contento que isto exista. É un punto de vida que se dá unha aldea, que son as aldeas, pois, a población escapa, tal. Aquí, pois, no verán, ganamos en población moitísimo, e un pouco tamén gracias a estas cousas, que, bueno, pois, dan en que ocupas un pouco o tempo que teñas libre. A ver, ocupas un pouco que teñas libre aquí, que é unha pasada. Estades vendo que isto é unha pasada. Vamos a facer os pasos para a virada, que son primeiro soltamos aí o foque, danos un pouquiño máis de velocidade. Tamara, cázanos un pouquiño máis a maior. Aí, xa non temos... Caza un pouquiño máis, Tamara. Solta o desta banda, Fernando, este lado. Caza solo do teu. Soltámoslle por aí os líos. Aí. Ok. Bueno, ahora que estamos aquí xa, eu vou ter que marchar, que teño que levarlle a... Como marchar? Hai que recoller todo, ainda hai que alujar as velas, hai que recoller todo. Se as mellor a compañía non podes quedar. Home, sí, pola compañía sí, pero fai falta tamén... Eu teño que levar a miña abuela para cocer, non sei que... Bueno, perdonamos porque nos vas a preparar a merenda, senón... Ah, vas a hacer o pan? Sí, sí. Se faz o pan, entonces sí. Vémonos logo máis á tarde, que vos aquí isto tamén no virade. Veña, chao. Hasta logo, Fernando. O certo é que suma en calidade de vida este tipo de opcións. Con razón podemos dicir que Vilaboa é un gran lugar. Os veciños saben aproveitar os recursos dos que gozan. Está un día hoxe bonito. Bueno, pois... Que vas facer? Pois vamos cocer, porque parece que queren facer festa e... Le deronlle choio, entonces. E deron o choio hoxe. Entón é se entretendo. Bueno, pois agora boto o fermento. O
Home, se non ten sal, non sabe ben. Leva moito tempo a amasalo? Non. Me facíame falta aprender. Pois hai que aprender, que eu vou bella, entonces tedes que aprender vos outros. Chegarás a hoja. Hai algún truco para amasar, Josefa? Cando sabe que está listo para... Cando a masa non quede pegada nas masas. Mira como empeza xa a despejar a masa. Mira, Mari Carmen. Ten moita maña. A mí levame máis tempo. Hala. Bueno, collemos a ver se hai por aí un mantel. Sí, para que non lle entre nada de aire. Bueno, pues vamos sacando entonces a brasa. Que estes fornillos pequenos logo se limpan. Isto ten aquí un pouco de brasa todavía. Deixarémosla aquí na porta para que llegue un poquinho de calor. O pan vai primeiro porque... Levalle máis tempo cocerse. O bolo é máis grande. Ten máis volumen. Entón, Para darse os cortes. Uf. Para que son os cortes? Os cortes, bueno, aquí suelo facelo para que non haibra por outras partes, entón fais en forma de cruz. En forma de cruz. Para romper a fermentación. Os cortes, pois o facerlle o corte, para de fermentar, de levantar, e rompe por aí. Non creas outro corte que... Así. Xa empeza a desbordar. Son dúas empanadas, pos unha ao lado, outra ao outro. Despois a bola adiante. Vamos facer a enfornada pa a festiña da noite. Nesta casa sodes moito de facer cousas no forno. Nosotros todos os fines de semana facemos o pan. E veñen as netas e queren tamén axudar, fan súas cousiñas, eu deixolles... Aquí xa é unha tradición de moi deixolles a masa para que elas fajan e... Porque, Josefa, vostede leva moitísimo tempo, non? Facendo pan dende pequeniña ou... Pois, polo menos 70 anos levo facendo pan. Porque xa dende pequena coa súa nai? Sí, sí. Mamá sempre me deixaba amasar, daquela amasabase o millo, e eu non chegaba así para poñerme na artesa, poñeme así un banquiño na cabeza da artesa. Entón eu subíame ali e amasaba con ela sempre. E ela gustaballe. E tapa un pouquiño porque levaba un pouco xa sin... Canto tempo hai que deixalo no forno agora? Pois 20 a 30 minutos, sí. Que lle parece? Miraremos a ese van, mire a ver que lle parece. Mira, eu creo que... Sí, eu creo que van, Sí. Corcio, que pinta ten. Levedar, levedou, Isto como se chaman? Nosotros chamamos de bola de liscos. Ou de roxós, como falaban os máis antigos. Cada vez que se cocía, a primeira cousa quitabas unha bola, chamabas unha bola, para comer con leite. Mire, deixaremos, que lle parece? Pois eu creo que vai, Josefa, eses golpes para que son? Eses golpes que lle dá o pan para que son? A sabes se está cocido, entón toca, verás como toca, ves? Entón xa sabe que está cocido. Pero sí que está cocido, Anunciáronnos que hoxe hai festa. Comida xa temos, pero falta a música. Uxía, coge el tambor. Ramiro, dale al bombo tú. Bueno, pois o Grupo Rosalía, efectivamente, de Vilaboa, que leva casi 30 anos funcionando. Aquí estamos coa sección de gaitas. Eu son o profesor, eu chamo Marcos. Ahora mesmo hai moi boa cantidad de xente.
A verdad que estamos moi contentos últimamente, pero sí, é certo que houve épocas onde había moi pouca xente, pero ahora estamos moi ben. E iso que é unha parroquia ben pequena. Pero teño que reconocer que aquí hai moitos tipos de actividades, axedrez, fútbol, ping-pong, fixeron, gaita, pandereta, baile, bailes de salón, bueno, en fin, moitísima variedade. Veña, vamos a afinar entonces primeiro, chavales. Lolo, ven para aquí. Venga, vamos allá. Vamos a echarle la que aprendimos el otro día, el entromillo, ¿de acuerdo?